O Concello de Pontevedra conta xa cun borrador de nova ordenanza de espazos públicos e mobilidade amável, unha normativa centrada en dous aspectos claves: regular os redutores de velocidade e concretar o que é a prioridade peonil. Considera como conducción neglixente ou conducción temeraria, cual sería moi grave, pois por exemplo, sortear aos peóns, facendo eses e saltando, intentar superalos, ou aparece pasar esa típica conduta que sempre leva a comportamentos ou a resultados bastante dañinos, pasar con un coche, con unha bicicleta, con unha moto, con un patinete, pegado a unha porta, sale un e bomba, o levan, póñense 2 metros de separación. Todo este tipo de comportamentos que hai que evitar para que se poida estar de maneira tranquila nestes espazos. Nesta nova ordenanza prohíbese a circulación das bicicletas e dos vehículos de mobilidade peonil polas beirarrúas. En canto ás pistas do rural, estas pasan a ter consideración de preferencia peonil. Por aí vai a xente andando a paseo, vai a finca, ou vai ca carretilla, ou vai... Por lo tanto, ten que convivir. Pero, conceptualmente, tal como está en estes momentos, ou como estaba hasta ahora en estes momentos a normativa, é un enfoque totalmente novedoso, que xa digo, foi posiblemente o que máis traballo a hora de redactar a ordenanza, porque era abrir un campo no que non había prácticamente antecedentes. César Mosquera fixo fincapé na importancia de reforzar o carácter peonil da cidade. Por iso o edil nacionalista recordou que os vehículos soamente poderán circular polos espazos definidos para eles. As consecuencias son elevadas. Parece que é algo que incluso nin se entende moi ben, é lógico, sí, pero son elevadas. Por exemplo, se unha persoa suponte que trae un familiar enfermo e ten que descargalo, ten que baixalo do coche, pois non pode facer encima de beira rúa. Que faga na calzada, se espera un minuto e punto. O borrador desta ordenanza está xa en mans dos distintos departamentos do Concello e o obxectivo do Goberno municipal é que sexa aprobada no pleno de febreiro.